Os veciños da parroquia de San Acisclo, en Foz, tentan recuperar o xeito tradicional de elaborar o pan. Despois de sementar o trigo como antano, hai uns días xuntáronse para cocer como facían os nosos avós. Para elo rehabilitaron un forno que leva moitos anos sen usar. Un equipo do noso programa seguiu paso a paso o proceso que durou toda unha mañá. Ahora mismo estamos amasando, é un proceso bastante laborioso, leva sobre 1 hora e media, 2 horas. Dicen os refanes que hai que amasar o pan hasta que suden os pés da artesa. Hasta que os pés da artesa suden, pero vamos. Sábese que a masa está lista cando despega das mans, non como a teño ahora mismo. E ademais, ao ir amasando, xa sintes que está, porque é como se tuvera burbullas e sintes estallar as burbullas. Isto é o que é a cámara do forno, vese que é un forno bastante grande. E despois toda esta leña que está ardendo aquí, vaiselle meter máis, que está aquí na anlleira. Cando vexamos que as paredes da boqueira do forno esteñan blancas, é cando nos indica que o forno está quente, ou seja, que ten a calor suficiente para poder meter o pan. Agora xa estuvo levedando como hora e media, entonces agora o seguinte proceso é coller un quilo, de 1 quilo a 2 kilos, e botalo nos copetos para que levede outra hora máis, antes de metelo ao forno. Na Pobra de Brollón naceu hai 2 anos a Escola de Música, Danza e Artes Escénicas que conta na actualidade cuns 80 alumnos. A paixón pola música dos veciños destas terras do Val de Lemos vén de lonxe, polo que cando a escola xurdiu unha coral a que pertencen máis dunha treintena de persoas maiores. A Fundación TIC colaborará na grabación dun disco con cancións e pezas musicais na que colaborarán titulados da Escola de Imaxe e Son de Lugo. A Casa Rural de Salanova, que data do século XVII, abriu as súas portas aos promotores dun proxecto que pretende potenciar o fervor pola música dos xóvenes e maiores da Pobra de Brollón. O presidente da Fundación TIC asinou un convenio cos responsables da produtora local Ciclorama, que conta cun estudo neste mesmo lugar, en Salcedo. O que eu vou facer é prestar os servicios e a miña axuda para que esta xente teña a oportunidade de gravar un disco e sentir o que é estar nun estudio e escoitar o que fan todos os días, escoitalo grabado en un CD. A experiencia permitirá aos bolseiros e alumnos da Escola de Imaxe e Son de Lugo participar nunha grabación musical profesional. O que lle interesa a Diputación é que cousas como esta xurdan nos povos da provincia de Lugo. Estamos traballando con máis de 60 empresas para intentar que os nosos alumnos da Escola de Imaxe e Son, cando salgan, teñan un traballo. Bueno, e moitas veces son con proxectos pequenos, pero eses proxectos pequenos ao final rematan detrás del moita máis xente da que contamos. Tras a asinatura do acordo, a coral polifónica que pertence máis dunha treintena de voces interpretou varias pezas do seu repertorio. Este ano xa temos 3, temos por un lado os homes e logo as mulleres separadas en contraltos e sopranos. Eu creo que naceu conmigo, a ilusión de cantar naceu conmigo, porque eu cantaba sempre. Isto xa é o colmo das ilusións, verdad? O son das gaitas e percusión galegas amosaron o bo nivel acadado polos alumnos da Escola de Música de Pobra de Brollón, en tan só ano e medio de vida.
Son grupos reducidos, isto nos dá moitas posibilidades de avanzar, moito, e traballamos empezando desde a base, porque leva moi pouquiño. Aprendo as notas, a tocar instrumentos e moitas cousas. Veño os viernes pola tarde, estou aprendendo percusión. Veño a aprender a tocar o piano, os sábados veño a gaita e tamén os venres veño a aprender así o acordeón. Gustaríame ser un músico importante e aprender a tocar instrumentos. A Escola de Música de Pobra de Brollón leva o nome de Samoeiro, en memoria da asociación cultural que hai 17 anos puxo en marcha o primeiro grupo de gaitas da Pobra de Brollón. O Museo Provincial de Lugo acolle unha exposición de debuxos, grabados, caricaturas e textos de Castelao e a maior mostra sobre o artista de Rianxo dos 10 últimos anos. Deixámolos coa derradeira lección do mestre, obra que dá título xenérico á exposición. Poden visitala ata o día 10 de xullo no Museo de Lugo. Everything is white.